O patrón maior de Rianxo, Miguel Ángel Iglesias, mostrou o seu enfado pola decisión da Consellería do Mar de aprazarlle o inicio da campaña da vieira. A intención do pósito rianxeiro pasaba por comezar coa extracción este pasado luns, pero os técnicos da Consellería denegáronlle a súa solicitude ao entender que esta debía realizarse cun mínimo de 10 días antes do comezo da campaña. Unha postura que dende Rianxo non entende moi ben. Sí, a verdad que non vemos moi normal esta decisión que se tomou de negarnos o que é o permiso da vieira, pero bueno, presentamos outra vez un plan con 10 días de antelación, e incluso a empresa tamén presentou un permiso de extracción que, según nos dixeron, que é o que teña que presentar a empresa. Vamos ir por eses dous camiños e a ver a decisión que se toma cos 10 días de antelación, a ver que se nos ven aprobado ou denegado. Dende o pósito rianxeiro cifran nuns 54 barcos os que ían comezar coa extracción da vieira esta semana. A paralización suporá un prexuízo importante para eles. Apuntados están 54 barcos, dos cales non creo que foran todos, pero bueno, ao mellor uns 25 barcos poderían ir a este plan. É o que estamos perjudicando a eses barcos, porque eses barcos sí que ahora mismo algúns deles están amarrados porque non lle compensa andar á vieira, que hai pouca, eses barcos están amarrados, o cal estaríamos dándolle unha salida a estes barcos para poder ir traballar. Con toda a seguridade non poderá abrirse a campaña ata mediados da primeira semana de marzo. Pois en principio a petición estamos la pedindo para 10 días, sería para a semana do 5, máis ou menos a mediados da semana do 5. Eu penso que o único que nos podría perjudicar é que a vieira entrara en desove, pero bueno, aínda que entrara en desove agora, pode recuperar en un mes, 2 meses, podría recuperar. Nós o que queremos é só a extracción deses kilos para que esta empresa teña opción a poder abrir mercado de cara ás Navidades e que en Navidades hai outra empresa que poida vender este produto, aparte de Porto do Cambados, para o ben dos mariñeiros, porque serían máis kilos a extraer para os mariñeiros. Pola súa banda, a conselleira do Mar, Rosa Quintana, defendeu a postura da Administración neste asunto, sinalando que non se trata dunha solicitude de plan de explotación ou uso, como o resto das especies do marisqueo. Segundo ela, a petición de apertura debe partir da empresa interesada, que é a que ten a capacidade de viscerar e depurar a vieira antes de entrar ao mercado. Neste caso, que está establecido xa dentro dos anos 90, que conseguimos a flexibilidade de extracción con este sistema, quen presenta a petición de apertura é a empresa, porque é a que ten a capacidade de visceración e depurar esa vieira antes de que chegue ao mercado, e non funciona como os plans de explotación do resto das especies de marisqueo, senón que a empresa que ten autorización de visceramento nos dice que quere abrir, que ten posibilidade de traballar ou de procesar tantas unidades ao día ou á semana e nos presenta as embarcacións que poden aportarlle ese recurso. Nós o único que temos que comprobar é que todas as embarcacións que veñen no listado da empresa cumplen cos requisitos para poder ir a esta extracción e pedir os informes aos biólogos que nos digan como está o estado do recurso por si se pode ou non se pode extraer a vieira. Así que eu creo que é algo que xa ben regulado dende o momento en que presentamos á Unión Europea esta excepcionalidade e así vimos traballando dende sempre.